Novo apagamento masivo matinal nunha cidade galega, onte foi en Ourense e hoxe en Vigo. Contanos, Alejandro, onde e como foi esta vez? Pois desta volta, Raúl, afectou as parroquias de Fragoselo e de Coruxo, a moi poucos kilómetros da cidade de Vigo. Un corte que acontecía contra as 9:30 da mañá e que deixaba alrededor de 3.000 habitantes sen corrente, pero segundo nos indican algúns veciños, a esta hora xa poden gozar outra vez de corrente eléctrica. A causa todo parece indicar que estivo nun problema nunha liña de media tensión na que estiveron a traballar durante toda a mañá os técnicos de Naturgy. Como ben decimos a esta hora, algúns veciños xa nos din que volven a ter esa corrente, pero din estar fartos porque non é a primeira vez que sofren un corte deste estilo. Arredor das 9 da mañá, algo máis de 3.000 veciños da parroquia de Coruxo quedaban sen luz. O corte, que nun principio produciuse de forma intermitente, alongouse durante case 3 horas. Como os temos todo eléctrico, hasta nin abrir o portal do garaxe para dar unha volta co coche, dámola a pé. Sí, afecta para todo, para a hora de cociñar, para incluso abrir o portal eléctrico, corriente, o motor do pozo, todo. Empresas e negocios da zona non puideron desenvolver a súa actividade durante boa parte da mañá. Estamos desde as 9:15 con pequenos apagóns e a partir das 10:45 xa total. E claro, afecta, porque nós aquí cando máis traballamos é pola mañán e non estamos facendo nada. E despois as loterías, que a máquina ten un generador que dura uns 30 minutos e despois apágase. E tampouco podemos facer nin primitivas nin nada. Non tivemos nin auga, non íbamos secadores, bueno, non pudimos traballar en toda a mañá. A caída de parte dun tramo do cableado aéreo foi a causa da avaría na suministración. Ahora hay que venderlo. La gente, si no hay luz, creo que ya ni viene. A partir das 12 da mañá, a luz foise restablecendo pouco a pouco en parte da parroquia e veciños e negocios ían recuperando a normalidade.